Para presentar a agrupación de Ribeira. Presento-vos a xente que temos na mesa. A miña dereita está Masi Vázquez, que é o secretario xeral. A miña izquierda na esquina está Xosé Mosquera, que é o presidente do partido. E aquí de lado teño a Moisés Domínguez, que é o novo secretario local do Concello de Ribeira. E sen máis, lle dou paso ao secretario xeral para que vos dedico as palabras. Pois nada, boas tardes a todos, moitas gracias por a asistencia. Hoxe é un día importante porque o Partido Galego ven dun proceso xa que comenzamos hai 2 anos, no cual o noso maior interés é poder ser unha alternativa para a política actual galega. E nese contexto de volver un pouco que é a utilidade a política, en maiúsculas, vendo que nos últimos tempos a poboación en xeral está desenmarcándose da política, está desencantada co que é o desenvolvemento político xa non só en Galicia, senón xa a nivel estatal, incluso a nivel europeo e mundial, poderíamos decir, por todos os acontecementos que se están a desenvolver. Entón, para nós é importante, por un lado, hoxe estar aquí presentes para apoiar a Moisés, unha persoa xoven e comprometida que obviamente encarna moi ben o que é o Partido Galego. Nós somos xente que cada un desenvolve a nosa tarefa, a nosa profesión nun contexto, nun entorno moi concreto e estamos, por ende, somos moi permeables a todas as problemáticas coas que nos topamos todos os días. Obviamente, nós somos parte desta sociedade, non sabemos o que costa un café, non sabemos o que costa desplazarse en un autobús, non sabemos o que costa ter un negocio, sabemos o que ter unha nómina, sabemos o que son as contas de pérdidas e ganancias, co cual podemos decir en este sentido que consideremos que temos os pés na terra. Hoxe escoitaba nos medios unha crítica xeral á política, pero que é aplicable tamén para a nosa tesitura, que obviamente hai unha perda, digamos, de realidade da política, e iso ten reflexo despois no sentir da poboación. Por iso, nós, primeiro, queremos consolidar un proxecto forte. Este é un paso moi importante, a agrupación de Ribeira, xa que Ribeira, obviamente, é o concello de maior poboación no Barbanza, e o Barbanza é unha zona de Galicia de suma importancia, xa non só polo seu nivel e a súa importancia económica, que é moitísima, sino tamén porque ten outras grandes, digamos, ten outras grandes trascendencias a nivel turístico e incluso poboacional, non? É por iso que nos aquí, esta aposta forte que se está a facer na comarca do Barbanza, neste caso, coa primeira agrupación local, por iso ten todo o noso apoio Moisés, é unha persoa xoven, co cual, para esta sociedade na que estamos agora, onde se dedica a xuventude, non está involucrada no que é moito menos, xa non digamos no desenvolvemento xeral do noso sistema político, senón do que son os partidos. En este caso, pois, cumplimos un triple objetivo, non? Ter unha persoa xoven, unha persoa motivada e unha persoa formada, co cual, pois nada, a todos os parabéns a Moisés. Xa digo, nesta línea que ten o partido de facer unha política útil, de intentar que podamos dar un apoio, ser unha ferramenta importante para o que é a política galega. Nos dixemos xa cando fixemos o Congreso Constituinte hai escasas datas en Arzúa, que nos vimos para apoiar, para ser útiles para a sociedade, para ter unha posición galeguista, lóxicamente, porque entendemos que os problemas de Galicia, en boa medida, teñen que ser solventados en Galicia, xa que, obviamente, ten unhas condicións particulares, como ten calquera outra comunidade autónoma ou calquera outra nacionalidade de España, e, obviamente, porque entendemos que ten que ser baseado na nosa estrutura económica, que tamén ten as súas particularidades. E entendemos que ese centro de poder e toma de decisións ten que estar en Galicia, xa que, obviamente, fora de Galicia hai políticas que moitas veces non é que non vayan a favor dos nosos intereses, sino que van na súa contra. Entón, teremos que ser beligerantes en defender os intereses galegos e, por outra parte, ter a man aberta e ser capaces de chegar a consensos que favorezcan o desenvolvemento do noso país. Sen máis, nada, pois, por a miña parte, dar as grazas por a asistencia, desexarlle moitísima sorte a Moisés neste compromiso, nesta etapa que vai afrontar, sabe que ten todo o noso apoio, cedo a palabra a Xosé Mosquera, o noso presidente, para que vos transmita unhas palabras.
Bueno, eu creo que con esta constitución da agrupación local de Ribeira o que facemos é pôr de manifesto as señas de identidade do noso país. Se fixemos unha aposta no seu día por estar en Melide, facer ali o congreso que entroncaba co noso rural de algún xeito visible, agora que precisamente os problemas da pesca son unha realidade incontestable, pois para nós é absolutamente relevante estar en Ribeira, estar en Aguiño, que está aí ao lado, que son lugares onde a pesca ten un peso moi relevante no noso país. E cando un problema está na mesa do noso país, nós temos que estar ali, porque senón deixamos de ter xustificación da nosa existencia. Por tanto, tocaba estar aquí, estamos aquí, e desde logo hai unha cousa clara que eu desde o ano 87 veño observando de maneira reiterada. A pesca non se goberna desde a meseta, de verdade. Non se goberna desde a meseta. É dicir, o que non estuvo en contacto cas bateas, cos arrastres, cos palangres e con todas esas cousas realmente non entende da pesca, non? Acaba entendendo de que, bueno, as especies están en peligro, sí, pero hai máis cousas que eso. E esas cousas todas hai que armonizalas e realmente telas en conta. E realmente, pois realmente os ministros da Agricultura, a pesca cailles un pouco fora do seu ámbito de actuación. Por tanto, creo que tocaba estar aquí, darlle un ánimo moi forte a Moisés e da hora arrancar para diante, diríamos, estando ao lado do noso sector pesqueiro. Bueno, antes de nada, quixera darlle as gracias a todas as persoas que estades aquí presentes para poder celebrar este acto, e en especial tamén quixera darlle as gracias a Óscar e a todos os compañeros do partido por haberme elexido como secretario local de aquí da agrupación de Ribeira. Bueno, para os que non me coñezan, eu chamo Moisés Domínguez e son, ao día de hoxe, o secretario local da organización e, aparte, son tamén graduado en Administración e Dirección de Empresas pola Universidade de Santiago de Compostela. Hoxe estamos aquí reunidos para celebrar a presentación da agrupación local de Ribeira, pero nesta presentación non só presentamos a un grupo de persoas, aos veciños de Ribeira, senón que tamén presentamos un proxecto de futuro, tanto a nivel autonómico como a nivel local. En moitos de vós, imagino que vos preguntaredes, porque xa non lo preguntou cando chegamos ao bar, que é o Partido Galego? O Partido Galego en sí é un partido de carácter galeguista e de centro. Que quere dicir isto? Pois, basicamente, que é un partido que está creado para representar a todas aquelas persoas que senten e que aman a Galicia, que consideran que Galicia é unha comunidade autónoma diferenciada do resto de comunidades do Estado porque ten unha lingua propia, unha cultura propia, unha economía particular e unha idiosincrasia diferenciada do resto de comunidades. E despois, por outra parte, está o noso proxecto a nivel local, que tomei unhas cuantas notas sobre os problemas máis graves que temos aquí no Concello de Ribeira e tamén me gustaría presentar as nosas ideas ou o noso preproxecto de cara ás eleccións municipais. Por exemplo, en canto a política urbanística, consideramos que é preciso levar a cabo unha serie de proxectos polos que Ribeira leva anos esperando, como pode ser o caso da construción da nova biblioteca municipal, xa que a que temos a día de hoxe non ten as instalacións necesarias para albergar toda a documentación que temos tanto no Concello como nos diferentes edificios que están repartidos polo resto da cidade. Outra dos grandes proxectos que tamén temos en conta é a construción da residencia para maiores. E máis agora que a xeración do baby boom vai ser a máis próxima en xubilarse e ainda vai aumentar o número de persoas maiores e que van a ter que ter unha dependencia adicional. Tamén, outra cousa que me parece moi importante, que me comentaba José Manuel moitas veces, que é rematar a estación de autobuses, porque xa levamos máis dun ano esperando por a construción da estación de autobuses. É dicir, máis dun ano non, 2 polo menos, porque eu cando estaba en Santiago, que xa foi 2 anos disto, tiña que estar na estación e ainda estaba en construción, e xa van 2 anos disto. Entonces, bueno, tamén é un dos proxectos que queremos levar a cabo.
Tamén outra cousa que nos parece moi importante é o caso de que ao longo destes anos foronse reducindo o número de zonas verdes en Ribeira. É dicir, nos últimos anos o goberno, tanto o Partido Popular como a inoperancia dos partidos da oposición, fixeron que Ribeira quedase sin zonas verdes. Nós a isto propoñemos que se cree unha alameda, que podría ser na zona que está detrás do grupo escolar, que é unha zona que está abandonada, por decirlo así, e podería reactivar o casco histórico de Ribeira, e a parte de que dotaría a xente de Ribeira pois dun sitio onde poder gozar do ocio de tempo libre. Bueno, finalmente, tamén outra política a nivel urbanística podría ser a reconstrucción de edificios antigos ou a súa rehabilitación para poder crear en alugueiros de locais ou alugueiros para vivendas persoais, para reactivar así tamén tanto que aumente o número de poboación en Ribeira como que aumenten os comercios. Tamén creemos que é necesario levar unha política de mantemento das infraestructuras existentes, xa sexa limpeza de cunetas, alumeado fundido, que hai moito, e moitas veces son problemas que non se arreglan non por falta de cartos, sino por descoñecemento, xa que a encargada da iluminación é unha empresa privada que está subcontratada e tense que encargar esta labor. E despois tamén teríamos o asfaltado de pistas, que nas distintas parroquias é bastante lamentable. En canto á sanidade, tamén consideramos prioritario que se dote de médico ao Centro de Saúde de Corrubedo, que xa leu ainda nas noticias fai pouco que carecen de médicos en día, polo cal deberían de ter unha persoa que estuvese os 365 días do ano atendendo os seus veciños. En canto á sanidade, tamén consideramos que é necesario a mellora do actual Centro de Saúde de Ribeira, xa que ten moitas carencias, como pode ser as humidades, o mobiliario que está anticuado, e mesmamente as goteiras que hai a día de hoxe. Hoxe, por exemplo, que está a chover, pois miña nai fai un par de días ao centro de saúde e había goteiras, entonces deixa tamén moito que desear do que podría ser e non somos. Finalmente, tamén quero falar do que ven sendo a política social, porque desde o Partido Galego consideramos que é prioritario dar cobertura absoluta a todas as persoas dependentes que precisen de axuda no fogar, non só por eles, sino pola sociedade en xeral, porque esta xente necesita ter uns cuidados que eles non poden conseguir pola súa renta ou por outros motivos. Tamén nos gustaría velar polas persoas maiores, que poderían elaborar programas de conciliación entre rapaces ou alumnos de colexio con maiores que vivan sós, e así aproveitar e uns aprender dos outros. Finalmente, tamén me gustaría comentar que deberíamos de mellorar as infraestructuras existentes nas distintas parroquias de Ribeira, sexan as casas da cultura, en centros de día ou calquera das outras órganos que sean competencias do Concello. Quero deixar claro que nós vimos coa intención de mellorar e traballar polos veciños de Ribeira. A nós non nos interesan os rifirrafes que existen entre os partidos actuais, como pode ser o Partido Barbanza Independente e o Partido Popular, ou o IPR máis o PSOE. A nós non nos interesa a política das disputas. Nós o que queremos é traballar e construir unha Ribeira mellor. Finalmente, tamén quero aproveitar e informar de que ao longo dos meses de decembro e de xaneiro imos a realizar unha serie de reunións veciñais nas distintas parroquias de Ribeira, co cal recadaremos a información sobre o estado destas e as incluiremos no noso programa electoral, ademais de leválas ao Concello para que se traten de solucionar a mairande parte delas. Non me queda moito máis que dicir. Rematar dándoves outra vez as gracias por estar aquí presentes, que para min é todo un honor, desexando que entre todos poidamos conseguir ter unha Ribeira mellor da que hoxe en día. Moitas gracias, ánimo e adiante.